nosa terra, pero cun espírito ceibro. Mozos e mozas que non nos deixamos manipular, un sentimento crítico. Somos, porén, a mocidade que ten que espalhar as nosas ideas, a nosa cultura galega dende a amabilidade, un sorriso por diante. Así que non importa que sexas de aquí, de alá, de acolá, ou que teñas un corazón vagabundo, porque a mocidade nacionalista galega está no mundo. Hola a todos, saúdos dende a capital da Galiza exterior, saúdos dende Buenos Aires. Nesta Latinoamérica camiña con optimismo e con ilusión polos vieiros do progreso e da xustiza social. Con ese optimismo e con esa ilusión que a mocidade nacionalista galega está chamada a levar os mozos e as mozas do noso país. Porque nós tamén precisamos ilusión, tamén precisamos optimismo. Así que moita forza, compañeiros, moito ánimo, moita sorte, apertas en do hemisferio sur, a mocidade nacionalista galega está no mundo. Ba-da-ba-ba-ba-da-dum, ba-da-ba-ba-ba-da-dum, ba-da-ba-ba-ba-da-dum.